que hai de certo en todas as imputacións que ten vostede nos últimos tempos? Vamos a ver, hai de certo que hai subvencións de empresas, pero non da empresa que está cuestionada nos sumarios, non? De moitas empresas ás festas de C, pero como moitas empresas a outras festas de toda a comarca, pois lle dan subvencións. Como funciona unha festa popular? Como se organiza? Se organiza, pois, moi fácil. Hai aportacións municipales onde as hai, no caso do Concello de Cesí, pois hai un petitorio popular onde o hai, no caso do Concello de Cesí, por exemplo, porque Carballo non se pide pois polas casas dos veciños. Hai unha serie de ingresos que venen pois dun libro de publicidade, e despois hai donacións de empresas. Pero empresas, podo falar de Ferro Atlántica, podo falar de piscifactoría de Lille, non solamente empresas constructoras ou que traballen no Concello, porque a veces traballan uns anos e outras non. Entón, a raíz dese tipo de cuestións, pois xurden ese tipo de problemas. E despois, as comisións de festas funcionan todas do mesmo xeito, contratan as orquestas, teñen este tipo de recaudacións, e evidentemente non funciona como administración pública, pero é que o Concello de C non era organizadora das festas. Hai unha comisión, o Concello, neste caso como alcalde, o que facía era, digamos, lle daba forza ou, pois claro, pois non é o mismo que o alcalde, digamos, avale, entre comillas, esa organización, que sea unha comisión calquera, sobre todo cando falamos de festas importantes como se estaban facendo aquí, non? Sobra información nos medios sobre este tema, pero eu quero saber da súa voz que foi en realidad a Operación Orquesta. O feito de que o Partido Popular e o Partido Socialista tentaran o meu encabezamento das súas candidaturas, sobre todo con máis interés por parte do Partido Socialista, pois pudo motivar que se desencadenaran estes feitos nese tempo. Eu estou convencido que se eu acepto a candidatura do Partido Socialista naquele momento, porque era que teña capacidade de mandar a policía, de facer todo o que se fixo, pois isto non houbera pasado, casi con total seguridade. Porque ademais, vémolo perfectamente, os modos de actuar nuns casos e noutros. Dentro da Operación Orquesta hai alcaldes imputados que foron a declarar pola mañán ao xuiz, saliron, volveron para a súa casa, e a nos mandaron 100 policías para deter a 3 alcaldes e recoller unha información nun concello que ven un funcionario, ni siquiera un xuiz, un funcionario judicial, un policía judicial, e levan todo o que teñen que levar. É dicir, para ir a declarar, se me chaman, pues, evidentemente, von ir aos xulgados. Se me chama o xuiz, como non von a ir? Von, declaro ou non declaro en función do carácter no que vai. Se von como imputado, teño a posibilidade de non facelo, se von como testigo, pois non teño que declarar. Pero aquí se montou un espectáculo televisivo, o jefe do grupo policial, cando o secretario judicial que marchou e dicía, pero hai mucha televisión, non dicía, eso está bien, eso está bien. ¿Cómo está bien? Eso non está bien ni mal. Es decir, ¿qué estamos haciendo? Hacer un espectáculo. Si realmente o que buscamos o espectáculo, claro que está bien, pero realmente, si se busca pois a justicia ou perseguir delincuentes, non fai falta ese despliegue mediático que se utilizou aquí. E que a min, entendo que como a min a moita xente, faiseme moi difícil de imaginar como se orquesta algo deste tipo, por parte de, pois non sei, se por parte de outros partidos ou... Pois moi sincero, decir, eu penso que a unha persoa, neste caso a min, se decide un momento determinado facer unha intervención telefónica, se busca a posibilidade de como buscar xente que teña conversas máis ou menos habituales con ela e que se podan intervir os teléfonos por outros motivos, que foi o que pasou aquí. Entón, aquí, o axente de orquestas que traballaba en C, bueno, en C en outros moitos sitios, pero traballaba en C, había estado, bueno, ni siquiera imputado, estuvo no cárcel, pero ni siquiera chegou a estar imputado naquela operación, a famosa operación de Marcial Dourado de drogas no ano 2003, creo que foi. Entonces se utilizou unha persoa que tuvera un problema relacionado con eso para intervir os seus teléfonos
con un tema de droga, pero curiosamente foi a operación de droga máis curiosa que hubo en Galicia, porque foi a operación de droga onde nunca hubo droga. Non aparecía unha furgoneta, ninguna papelina por ningún lado. O sea, despois de estar 2 anos cos teléfonos intervenidos non había nada de droga. O que había era que buscar o medio de que se justificara que en alguna conversación poder chegar a imputar a alguna das nosas persoas. Ademais, en concreto estou convencido que o objetivo era que o alcalde de Fisterra de Mazarico foron comparsas. Eu recordo que despois tamén saliu outro medio de comunicación, un titular dun domingo na Voz de Galicia que dicía, al alcalde de C le quedarían 30 años de cárcel. En a páxina da dereita aparecía unha columna pequena que dicía, a un rumano le caen 17 años por matar a 29 personas. Que fixo o alcalde de C para que lle vayan a pedir 30 anos de cárcel se un rumano por matar a 17 personas ou 29 personas lle caen 17. E ademais, é que iso é imposible. Inda que fora culpable dos 6 delitos, o máximo que eu podría ter de cárcel sean 6 anos, porque é o máximo da pena máxima e non a suma de todas as penas. Eso, para empezar, unha falta de profesionalidade que fai eso sale sin ningún tipo de problema. Ou o Concello de C contratou un camello, non contratou un camello ningún, se referían a un dos 3 imputados no tema das drogas, pero que nunca traballou no Concello de C, pero ningún día, pero nin con nós, nin con ninguén. É dicir, iso está no sumario, o medio de comunicación non está dicindo mentira, pero está transmitindo a mentira do sumario, que son uns sumarios secretos moi curiosos, porque son uns sumarios secretos que son post populi, é dicir, que nunca hai ese secreto do sumario que din, non? Porque o sumario xa se sabía desde o primeiro día. Eu me divorcio no ano 2008 e a sociedade gananciales que tiña ca miña muller non se disolve hasta o ano 2010. Eu tiña unha hipoteca de unha vivienda que teño en Pontevedra. Entón, eu que fago unha operación financiera, cambio hipoteca de sitio, aproveitando a circunstancia de que un primo meu estaba director de Banesto en Fisterra, marchaba a Villalba nese momento, e a formalizo na oficina de Villalba e na notaría de Musina. E a sensación que dá o sumario é que eu chego con unhas sacas con 160.000 euros ao BBV, e as puño arriba da mesa, e ainda por riba que me poñen problemas. Bueno, eso, calquera persoa que teña conocimientos de banca, é que non suque, primeiro, porque eu chego con os cartos, me dice, firma aquí. O sea, firmas, e despois a la decidi con Facenda. É que o sumario da operación orquesta é infumable, pero ademais eso xa os coitei eu de fiscales, de magistrados, de moita xente que coñece o sumario. O sea, é algo totalmente infumable. Concluímos que non houve ni facturas falsas, nin adxudicacións de obras a dedo. Vamos a ver. Non hai, ninguna adxudicación a dedo. Todas están conforme a dereito cos procedimentos oportunos. Cando se fala de procedimentos negociados ou procedimentos abertos, normalmente se fan en función das cantidades, eso que marca a lei, se as obras se exceden de unha cantidade ten que ser por procedimento, se non en outro, e incluso hai unha cantidade que vai hasta 30.000 euros en uns casos e 18.000 se son servicios que pode facer o alcalde por decreto. O alcalde pode contratar 18.000 euros por decreto en servicios e 30.000 en unha obra. Por riba deso, non, ten que ir xa a unha mesa de contratación e tal. Os procedimentos negociados é unha práctica habitual de todos os concellos. E ademais, eu penso que é unha boa práctica para o concello. Porque o concello negocia con 3 empresas, negocia as condicións para facer a obra. Negocia, pois, como se vai facer, temas puntuales que aparecen de novo nunha obra. O sea, un está negociando, e negocia pois cas empresas que el quere. Me acordo que había unha pregunta que lle facía o xuiz a unha persona que dicía, ao aparellador municipal, creo que era, no sumario, dicía, pero é normal que unha empresa traiga outras 2 empresas os nombres para poñer ali. É dicir, iniciamos normal, non é? É dicir, pero non sei se normal ou é normal, pero o que non é ilegal. Pois algo moi sinxelo, que Salvador Fernández Moreda non é presidente da Diputación. Salvador tiña un compromiso comigo de aportar 300.000 euros para rematar a Casa da Cultura,
Salvador non saliu presidente, o mesmo compromiso pois non se tivo deste. De feito, eu ainda sigo esperando a unha entrevista para a Casa da Cultura. Xa levo os últimos meses de ser alcalde, pero dende as eleccións que foron en maio ata o mes de marzo, que eu me fan a moción de censura e ceso na alcaldía, pois o presidente actual non tuvo a ben recibirme, cando normalmente pois Fernández Moreda era unha persona que como moito tardaba un mes en recibirse, pero non a mí. Entendo que o retraso é de anos. A Casa da Cultura pois empezouse nun goberno que eu era teniente alcalde, e alcalde era o socialista Manuel Lamela. Empezouse aí, me acordo con un programa de diputación, 50 millóns de pesetas, eran pesetas, e fora a estrutura, e despois na etapa de Domínguez, o alcalde popular, fixose o cerramento, e por dentro pois estaba unha obra. O sea, que eu leva vendo esta casa así desde hai moito tempo, pero realmente cando eu cheguei á alcaldía, por dentro non había absolutamente nada. É dicir, pois, por poñer un exemplo, se habían gastado 1 millón de euros na Casa da Cultura ata que eu cheguei, e por dentro nos invertimos 1.300.000.